E esta fin de semana temos o comezo da Liga de Fútbol Veterán en División de Honra e na primeira, e fíxense vostedes que na División de Honra que temos dous equipos de Culleredo, o Olímpico de Fontemayor, o Fontemayor e o Olímpico, pois se enfrontan, comezan a primeira xornada cun derbi, ademais será en Vilaboa, se teño a información correcta, e temos a dous representantes, a un representante de cada un dos conxuntos para ter a primeira tertulia con ese morbo do derbi que sempre axuda, e supoño que eso servirá para que os dous equipos empecen con máis intensidade a competición. Temos como local a Fran Iglesias do corpo técnico do equipo do Olímpico. Que tal, Fran? Moi bo día, ou boa tarde xa. Hola, moi bo día. E temos ao míster de o Fontemayor, que acaba de gañar, pois hai algo máis dunha semana, o torneo municipal por segundo ano consecutivo, a Suso Dubra. Que tal, Suso? Moi boa tarde. Boas tardes. Bueno, como chegades ao encontro? Porque comeza a Liga, así de sopetón, e xa vos atopades con un partido no que supoño que os dous equipos, lle meterán un poquinho máis de gañas, porque un derbi con un equipo con compañeros que se coñecen, que como que empeza con moita forza esta división de honra, a campaña este ano para os equipos de Culleredo, non? Quen empeza? Suso, Fran? A ver, Fran como local, por exemplo. Fran como local, sí. Veña. Bueno, boas tardes. Nada, a hora de empezar a temporada sempre ilusionante, non? Un ano máis, ademais, eso, que levamos, o ano pasado non tivemos ningún derbi porque había baixado os equipos. Sin embargo, facía 3 anos tuviéramos catro, pues estaba Portazgo, estaba Burgo, Fontemayor, que tamén estuvo, non? O ano pasado non temos nada. Este ano, pues casualmente, que volve o Fontemayor, regresa con moi bo equipo, pues mira, na primeira xornada, non? Igual que tivemos xa agora no Trofeo Culleredo tamén o primeiro partido contra eles, foi moi disputado, estuvo moi ben. Pois agora pues temos a pequena revancha, pero bueno, sin dudar que a Liga é moi larga e a primeiro partido pues sí que é interesante, pero bueno, o importante, como digo sempre, é non mancarse. Efectivamente, eso debía de ser a máxima no fútbol veterán, que se vai un a divertir e non ir crispao, non? Suso, míster do Fontemayor, como afrontades? Pois afrontamos con ilusión a volta outra vez a División de Honra e, afrontamos con ilusión e, como ti ben dices, digamos que a sorte quixo que seamos xa o primeiro partido xa un derbi que, como ben dicía Fran, o ano pasado non se pudo disputar, pero, afrontámoslo con ilusión e digamos que a intención de intentar facer un bon partido e, como dice Fran, que non se lesione nadie, que a Liga vai ser moi larga e, como sempre, un placer ir a xogar a ese gran campo que é Vilaboa e, esperamos que o partido sexa, como sempre, disputado, pero, como digo outro, ao final do partido tomar unhas cervezas, que é o máis importante entre todos. Oye, esa tradición se sigue facendo, o de tomar cervexas cos dous equipos, ou eso xa é auga pasada? Sí, máis que ven uns máis, outros menos, pero sí, sempre. Sempre hai ese chascarrillo do final do partido de que todos nos coñecemos e, como digo, a sangre non chega ao río nunca, é importante que se manteña a deportividade, é o máis importante. A ver, a mí me parece que no fútbol veterán últimamente, sobre todo nas categorías máis altas, como que hai algo máis de competitividade que antes, como que ás veces os equipos, e iso é unha cousa que vexo de fora, que o mellor non ten nada que ver, pero vos parece que ás veces como que hai demasiada tensión, se toma demasiado en serio, se perdeu o tema do fútbol veterán así tan para divertirse, pasalo ben ou non, ou eso se mantén? Fran? Eu penso que sempre hubo, non? Sempre hubo certos... penso que en cada equipo, non? Pasará igual no Fontemayor, ou cada equipo diferente. Ten 3, 4, 5 ou 2 ou máis, non? Xogadores que son excesivamente competitivos. Outros non, pois estamos, eso como se falaba, para o terceiro tempo, que para min é primordial. O do terceiro tempo de tomar cervezas é polo o primordial, non? O resto, a todos nos gusta ganar, pero sí que tes 3 ou 4 equipos que son, xogadores no equipo, que son excesivamente competitivos, ou xente nova que ven, que ainda deixou o fútbol modesto, e xa ainda traen unha energía que non teñen os que levamos máis tempo, non? Entonces sí que é verdad que, sobre todo nesta, levo moitos anos aquí na División de Honra, non? Non sei se é porque somos o Olímpico, levamos moitos anos aí arriba, pois todo o mundo nos ten ganas, ou todo o mundo ven contra nós, está motivado,
E o mismo lle pasa pois a xente que nos fichamos, non? Ven xente nova e distigo, pero tranquilos, que pase máis de partidos, o sea, todo mundo sí que efectivamente demasiado. Penso que en momentos do partido a tempada un pouco excesivamente competitivo, para ser a categoría que é. Bueno, por tanto, hai que recuperar ese espírito, non, Suso, de, como dicíades vos, non levar un golpe, divertirse, tomar algo despois que todos nos coñecemos e, sobre todo, disfrutar dentro e os de fora tamén. Sí, ben, como dice Fran, estou bastante de acordo con el, que a xente nova que vai vindo, que chega de modestos, que ainda, bueno, digamos que físicamente están digamos, casi cerca da súa plenitud, sempre teñen ese afán de que querer ganar sempre, entonces, claro, leva estes últimos anos a ser un exceso quizá de competitividade, sobre todo na división de honra, pero, bueno, a xente que levamos máis anos, pois, bueno, xa digamos que estamos un pouquiño xa de volta de todo, entonces tratamos de que a xangre non chegue ao río, como digo eu, e que, sobre todo, haxa bon ambiente e deportividade. Durante o partido, todo o mundo intenta gañar, sempre é máis bonito gañar, pero, sobre todo, que non se perda o bon ambiente. Oye, Fran, xogades na casa, eso en un partido como é un derbi, ademais contra o equipo Fontemayor, que hai que recoñecer que está en forma, non? Que ven de gañar o torneo municipal, eso influe o de xogar en Vilaboa ou non? Eu diría que nestes últimos anos, levándolle a contraria a algún xogador do meu propio equipo, que eles din que non, pero eu desde fora, bueno, eu xa que fai un ano e pico que non xogo pola rotura da miña rodilla, non? E tal. Pero como equipo cada ano que pasa é un pouco máis bello. Fan falta xente, o campo de Vilaboa é moi grande e penso que hoxe en día o noso campo xa non nos favorece como podía ser fai uns anos que tiñas algún xogador rápido e máis desequilibrante, non? Neste caso creo que xa se igualan as forzas e incluso a mellor nos perjudica, depende o día que como nos toca un equipo que ten uns xogadores rápidos, son moitos metros. Eu penso, estou máis contento cando nos toca fora e campos máis pequenos. Suso, te está dando Fran aí un... Bueno, xa o sabe, tan acostumbrado unha táctica, No, sí, quizás sí que teña razón, que o campo de Vilaboa é moi grande e ten moitos espacios e tal. Si te xente rápida e tal, nós neste caso, bueno, temos un par de xogadores rápidos e tal, pero, bueno, tamén quero decir que eles tamén teñen un xogo moi combinativo, xente de toda a vida do fútbol, xente con moitísimo fútbol, e tamén é un equipo moi difícil de defender un campo grande, encontran espacios con facilidade para poder tocar, para poder combinar, entonces digamos que é un partido que vai a ser un partido creo que disputado, pero se digo, o campo ten, se te digo, as dúas vertientes, que é moi fácil para poder atacarse te xente rápida, pero tamén é moi difícil defender un equipo que combina e toca e xoga fútbol, que é unha maravilla, con ese xente de bon pé, xente que xoga toda a vida o fútbol a gran nivel, entonces tapar espacios ante xente que toca así, nese campo é un pouco complicado. Falamos de expectativas na Liga. O Olímpico leva varias tempadas na categoría, chegando en grande número delas pois arriba ou estando aí na pomada, en algúns dos últimos anos pois ata pois conseguindo o título. Me lembro tamén de algún título galego, o Fontemayor, agora de novo, non, na categoría, ademais co aval de nos últimos anos estar en gran forma, conseguir un equipo pois potente. Vos acabades de levar 2 anos consecutivos ao torneo municipal. Primeiro a Fran, o local, expectativas para este ano, o Olímpico vai estar aí arriba ou non? Non sei. Bueno, as esperanzas da xente supoño que sí, pero, bueno, como non temos moito fichaje, nin temos moita xente, a ver como responde a xente as pernas dos xogadores un ano máis vellos, non? En principio a idea é competir outra vez máis, pero, bueno, xa vimos outro día con respecto ao que diste que competimos os últimos anos, o partido da Supercopa entre Racing e Peneuqueira, os dous renovados, con xente nova, nós, sin embargo, mantemos o bloque, pero non temos xente nova que dé frescor. Entón, a ver, a idea sí, non hai objetivos, a idea é estar arriba. Suso?
Nosa intención é intentar asentarnos definitivamente na categoría para, bueno, digamos, con vista a vindeiros anos, pero, bueno, o noso objetivo principal é intentar conservar a categoría, deixar de ser, digamos, un equipo ascensores e tal, bueno, intentar asentarnos aí e, bueno, sin marcarnos outra meta que non sexa esa, o tempo dirá, a competición poñerá cada un no seu sitio. Pero, bueno, o mismo que dice Fran, que os conto que vai ser un equipo que o olímpico que vai estar arriba. Quizá o único tal é que eles en momentos de treino da temporada pois acusan a falta de xogadores, de baixas por lesións, sobre todo nestes últimos anos que estuveron un equipo quizá dos máis castigados por lesións, e quizás é o que está faltando para dar ese salto de poder ser campeóns, pero para min quizá é xunto co Racing o equipo que me xoga o fútbol da categoría, pero como ben digo, neses momentos da tempada de tal, as baixas por lesións e tal, condicionan moito. Para min sería un dos candidatos a estar aí a pelear por todo aí arriba. Bueno, que lle decides ao rival, Fran, que lle desexas ao Fontemayor que gañe todos os partidos menos o voso, non? No, o que lle desexo é igual que a todos e a nós, que non se lesione ningún, pero despois por a miña impresión van a estar arriba. Non van ir como, bueno, como se di, non, o recén chegado, a categoría, non, van a estar arriba por un motivo moi concreto. Teñen un equipo completo, un equipo bastante estable, e teñen gol. É primordial, o gol. Teñen gol e teñen un equipo que despois non é malo defensivo, non é malo, é un equipo regular, medio, bon, pero con gol. Entonces, eso é o que marca a diferencia. Entonces van a estar arriba, estou convencidísimo. Hai quen di que non, pero eu levo moitos anos aquí e estou convencido que van a estar arriba. Van a facer unha moi boa tempada. Suso, que lle dis ao rival? Pois o mismo que me decía a mí, eu penso, como acabo de decir, que vai ser un equipo que vai estar aí arriba, como leva nos últimos anos, e, bueno, o mismo que dice el, sobre todo que teñen moita sorte que as lesións, porque, como ele dice, foi un equipo moi castigado, el mismo, xa en primeira persona nos últimos anos, que as lesións, espero que respeten as lesións, e que despois eu penso que van a estar aí arriba pelexando polos objetivos de títulos e todo eso, van a estar por aí cerca. Pois que gaño mellor, evidentemente, un partido xa o da máxima en Culleredo en División de Honra de Veteráns esta fin de semana, Olímpico Fontemayor. Por certo, tendes hora confirmada ou aínda non, Fran? Sí, domingo ás 10. Domingo ás 10, o sea que se traslada o domingo ás 10 da mañá, que cedo, non? Vos gusta eso de madrugar ou non? Bueno, nós últimamente nos gusta o que nos poñen. Máis tantas categorías no club, chamo ao coordinador, oye, que día nos toca? Domingo ás 10. Pois nada, é o que hai, non? Suso tamén, madrugades ou non? Non é un horario que estamos acostumados, porque nós, cando xogamos na casa, tamén xogamos a esa hora, ás 10 da mañá, entón é un horario que, bueno, xa é costumbre. Bueno, pois o que non madrugue moito esta fin de semana, chegue a Vilaboa, o mellor xa hai varios goles, o sea que desperten pronto, que o domingo ás 10 da mañá en Vilaboa, o Olímpico Fontemayor de Veteráns na División de Honra. Vaya partidazo para comenzar a Liga. Suso Dubra, míster do Fontemayor, Fran Iglesias, do corpo técnico tamén do Olímpico. Moita sorte para a tempada e para o partido, que gaño mellor. Un saúdo, grazas. Vale, bueno, gracias. Saludos.